Vamos a dar... Mima, canto volume ten isto? Non, deixa. Eu mesmo separo a lista. Non te preocupes, Manuel, que separo. Vamos a dar comezo ao pleno extraordinario. O concelleiro non escrito proceda a ir ao seu asiento. Pois o pleno é a petición do Grupo do Partido Popular e do concelleiro non escrito en relación ao expediente 2223/2025, vulneración da privacidade dos datos persoais dos concelleiros na oposición do Concello da Illa de Arousa. Pois nada, ten a palabra o Partido Popular. Bueno, bons días a todos. Disculpade a miña voz, que ás veces queda má voz aí atrancada. Queríamos empezar dicindo, ou quería facer un pequeno resumen do que levamos vivido con isto que pasou, de que se lle deran, facilitaran os nosos correos personales a unha persona ajena do Ayuntamiento. E vamos a facer un pequeno resumen. Os 5 concejales da oposición recibimos o 5 de noviembre un email con documentación oficial do Concello, en concreto da Concejalía de Igualdade. Este feito, a min personalmente, chegoume como spam e fíxoseme chamativo que me chegara a documentación do Ayuntamiento por spam. E despois de falar cos meus compañeiros, máis aínda porque algúns deles só teñen a súa dirección de email só para cousas do Ayuntamiento. O primeiro que pensamos foi que alguén estaba enviando documentación do Ayuntamiento de forma ilegal. Entonces, decidimos avisar. Eu, por exemplo, de primeiro, como persona ca que máis confianza teño, chamiña Poza por motivos personales non me pudo coller no ese momento, e simplemente era para preguntarlle se el tamén lle había chegado. Bueno, Poza non me pudo coller, depois falamos ao día siguiente e confirmoume que el non lle había chegado. Entonces, despois, chamiño ao alcalde tamén, para lle dicir que se estaba pasando algo e se alguén se lle había chegado a eles tamén ese dito email, para ver se alguén estaba enviando documentación. Vou evitar ahora descalificativos e cousas que se dixeron na conversación, porque creo que non veñen a conto, non? O alcalde dixo que a él que non lle chegara nada tampouco, pero que lle parecía raro tamén que me chegara ese tipo de email. E preguntoume polo nombre da persona que me había chegado ese email. Entón, eu dixenlle que poñía Lidia, pero que a min que non me sonaba que Lidia fora unha persona que estuvera traballando no Ayuntamiento. Entón, el respondeu: Lidia, é a concejala do Bloque. Eu dixenlle: é a concejala do Bloque ou vai a ser a concejala do Bloque? Porque aínda non é. El díxome: non, é que xa leva tempo traballando e a nós pareceme ben, se el o pode dicir, dixenlle: a mí pareceme ben que se estea poñendo ao día con estas cousas, pareceme estupendo, pero de aí a que teña datos nosos personales non me parece ben. Aí quedou a cousa. Despois, o viernes seguinte, que era o viernes do pleno, eu falei tamén co secretario, dixenlle se era normal que tuveran os nosos datos e que se enviara a documentación oficial do Ayuntamiento, díxome que non, que se iba a informar e que xa me diría. Vale, pois chegou o viernes antes do pleno. O secretario díxome que falara ca empresa que leva a protección de datos deste Ayuntamiento e que lle dixeron que había unha brecha aberta na seguridade e que habían collido de aí os 5 nosos correos electrónicos. Que el lunes que me informaba. Entonces, como tiñamos pouca información, nós preferimos non preguntar nada no pleno. Pero foron pasando os días e sin ter noticias absolutamente de nada. E presentamos un escrito e tampouco tuvemos noticias de nada. Entonces, pedimos falar ca empresa responsable da protección de datos, que evitou durante 3 ou 4 días falar con nós, dándonos sempre a mesma excusa. A persona que leva iso está nunha reunión. Finalmente,
Chamáronos por teléfono, e antes de deixarnos nin preguntar como estaba o tema, xa nos dixeron que foi un error humano e que non lle había que dar voltas a ese tipo de cousas. Que xa lle iban a mandar un email á persona que nos había enviado a nós un email solicitándolle que borrara da súa base de datos as nosas direccións. Cousa sorprendente, cando nós en ningún momento facilitamos a dirección de correo desa persona. Entonces, como se iba a facer eso? É porque daban por feito que foi un error humano. Falouse antes ca empresa xa para que lle quitara voltas ao asunto. Nós o que queremos saber é realmente que pasou e quen foi o que filtrou os nosos datos personales. De momento, eso. Concelleiro non escrito. Eu vou preguntar xa quen lle dou os nosos correos a unha persona que non é concelleira. O señor alcalde, sabe usted quen filtrou os nosos correos? Sí ou non? O portavoz do bloque, foi usted a persoa que filtrou os nosos datos? Sí ou non? Por que nos envía unha invitación do Concello unha persona que non é concelleira? Nestes momentos non ten nada que ver co Concello. Que a futuro vai a ser? A futuro será, de momento, a nós chegounos unha invitación do Concello de Illa de Arousa dunha persona que non está aquí entre nós. Nin é funcionaria do Concello, nin... O sea, non ten por que ter os nosos datos. O que está claro é que na protección de datos produxos unha brecha de seguridade e filtraronse indebidamente os nosos correos, os dos concelleiros da oposición. Entón, poderíamos decir de forma metafórica que o raposo está dentro do galiñeiro ou que a mazán podre está no cesto. Todos os que están aí saben quen foi, porque algún xa o nombrou. Así que o que ten que facer o aludido é reconocelo e dimitir. Os veciños da Arousa non poden confiar en un representante que non respete a confidencialidade dos seus datos persoais. Isto é unha cousa o suficientemente grave porque se fóramos nós, seguro que ustedes exigían responsabilidades. Aquí parece que a lei só é para uns. E as obligacións só son para uns. Despois aquí hai quen pincha, corta e fai o que lle dá a gana, como se o Concello fora del. Vale. Eu creo que aquí as cousas medianamente están claras, xa todos sabemos por onde van os tiros, o que pasa é que o tema é tirar a pedra e agachar a man. Portavoz do BNG. Sí, a ver, a miña intención era, pois, nin contestar, non? Porque pareceme absolutamente ridículo que estemos aquí perdendo o tempo por un asunto absolutamente irrelevante, non? E coa cantidade de cousas que temos por facer, de proxectos que están en marcha, de actividades que están en marcha, pois pareceme que este pleno responde pois aos intereses que veñen vostedes realizando de maneira reiterada neste Concello de convocar plenos extraordinarios para cobraren as asistencias. Nin máis, nin menos. Nin máis, nin menos. Eu tiña pensado pedirlles que renunciasen ás súas asistencias e entón, pois, estaría disposto a falar con vostedes. Miren, vostedes levan realizando durante todos estes días múltiples comunicados de prensa e de todo tipo cheos de falsidades, plagados de falsidades, cousa, por outro lado, nada sorprendente porque o respeto pola verdade, pois xa sei que a algúns de vostedes pois non lle importan absolutamente nada, non?
E vostedes parten dunha serie de feitos, dan por verdade cousas que terían que demostrar e parten dunha serie de feitos que xa lles acabo de decir que non son certos. De verdade, a vos molesta vos que vos chegue un correo coa programación da semana do 25N. De verdade. Un correo que se debe enviar, pois non sei, 50, 60 persoas, entidades, colectivos de todo tipo, AMPAs, direccións dos centros, colectivos veciñais, e a vos como membros da corporación. Chamadeslle documentación oficial a programación, aos cartéis da programación que están postos nos bares da Arousa. Chamadeslle documentación oficial a unha carta pública coñecida por todo o mundo, co único obxectivo, co único afán, non sei por que lles molesta tanto a vostedes, de convidar a participación nos actos do 25N e, en concreto, a vostedes, como membros desta corporación, igual que os 11 concelleiros, a participaren na lectura do manifesto. O manifesto que levaba por lema Arousa Unida contra as violencias machistas, na que participaron, por certo, creo que de xeito moi positivo, toda a comunidade educativa, concelleiros, alcalde e xente que se quixo sumar, non? Eu creo que foi unha semana ben bonita, onde realizamos bastantes actos, tendo en conta que somos un concello pois pequeno. Procedeuse o alumeado en cor violeta da Casa do Concello, da Praza do Regueiro. O martes 25 foi a lectura do manifesto. O xoves houbo a proxección de un documental, Todas as mulleres que coñezo, e un debate posterior dirixido pola que foi concelleira aquí durante un tempo Laura Castro. O mesmo xoves houve unha actividade da Xunta, da Dirección Xeral de Igualdade. Estuvo presente a directora ou a secretaria, non sei, disculpade, non sei exactamente cal é o mesmo cargo. Pois, insisto, é unha semana que contou con actos da propia Xunta de Galiza. En fin, o mesmo domingo houve unha xincana familiar na que, bueno, pois que tamén está financiada con a chega da Diputación Provincial. Bueno, pois vostedes, de todos os actos que houve ao largo da semana, foran nosos ou foran da Xunta, eu, perdonen se me equivoco, pero creo que non vin a ningún de vostedes e ningún deles, nin siquiera nos da Xunta, nin siquiera nos que financia a Diputación. Mira unha cousa, aquí se hai algún usurpador neste pleno municipal é vostede. O único usurpador que hai no pleno municipal é vostede, que o concelleiro non ha escrito, e que cánsase de actuar unha e outra vez como voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular. E vostede non é voceiro nin representante do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o usurpador é vostede. O sea, hai que ter moito cuajo para andar por aí dicindo algunhas cousas na súa situación. E vostede non é voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular por decisión do Partido Popular, que xa hai que ter ganas de ser do Partido Popular despois do que o Partido Popular dixo de vostede. Xa hai que ter ganas. Pero, bueno, alá cada un. Entón, eu creo que isto trátase do que se trata, de vir aquí cobrar unha dieta de aguinaldo, moi propio nestas datas, e nada máis. E o resto é facer ruído, que é o que levan facendo vostede durante estes máis de 2 anos que estamos aquí, pois eso, poñendo paus na roda, non presentando ningunha proposta e non facendo pois unha oposición constructiva. Eu non quero perder a esperanza e quero convidalos a vostedes a que cambien de actitude, que fagan unha oposición responsable, que traigan aquí propostas, evidentemente teñennos que fiscalizar, pero viren con estas cousas, isto é de nenos pequenos. Pois pouco máis que engadir, porque aquí está todo máis que dito. No momento que vostedes presentaron o escrito do 12 de novembro, se non me equivoco, onde expoñen que, bueno, pois que recibiron esa comunicación e todo que, bueno, pois o que nos está traendo ahora mesmo este pleno,
este Concello abriu unha incidencia ca empresa que o cataloga como unha incidencia, vostedes dino grave, pero a empresa, que eu creo que de protección de datos, os que estamos aquí sabemos pouco ou nada, a empresa o que califica é como unha incidencia leve. Fíxose o que se tiña que haber, o que está proposto por eles, punto, sin máis. É que non hai moito máis. É que non sei que con este pleno que pretenden, porque non. É que xo dixo o voceiro do BNG. De verdad que vos molesta que vos cheque por correo electrónico unha programación do 25N? É que non ten moito máis fondo en sí. Nada, o Partido Popular ten a palabra. Sí, bueno, o portavoz do BNG falou de todo menos do que íamos a falar ao pleno. Demagogia pura e dura. A nós non nos molesta nin que Lidia, que vai a ser futura concejala, estexa traballando aquí e que estea poñéndose as cousas ao día, parécenos perfecto que o estea facendo. Ao que nos parece mal é que se nos ningunee e que se nos minta. Desde o primeiro día. E que nadie poida dar a cara e dicir, oye, pois mira, facilitinlle eu os emails a esta persona. Non, estuveste desmareando desde o primeiro día. Iso é o que estuveste desfacendo. E agora, que as declaracións de Manuel, do portavoz do Bloque, o que está facendo a demagogia, porque falou de todo e non falou de nada. A nos parece-nos ben todo do 25N. E se queres falar da igualdade e todo eso, non sei, podemos falar tamén de Pedro Sánchez e todos os casos que lle veñen salindo agora tamén sobre a igualdade. Podemos salir. Déixame falar a min que é o meu turno de palabra. Entón, en todos os lados hai cousas que rascar. E aquí vamos a facer demagogia. Eu levo aquí de concejal de 2011. E dame pena vir aos plenos. Pena. Dame pena. Nós non vimos aquí pola pajiña, para que nos paguen este pleno, vale? Porque se hai que falar de cartos, o máis irresponsable aquí é usted. Porque cando entrou aquí, e usted xa o sabía, dixo que descubrira que a economía do ayuntamiento estaba moi mal. Pois resulta que, aínda ben non o descubreu, usted papou máis de 40.000 euros daqui do ayuntamiento. E ustedes tamén fan comisións de goberno cando lle dá a gana, que tamén as cobran. Aquí as cobran tamén ustedes. Así que a min, que sea a última vez que nos veña a nós, que eu veño aquí por culpa da pajiña. Vale, deixe de facer demagogia, porque desde que está usted de concejal neste ayuntamiento, a Arousa e os veciños están patas arriba por culpa da súa actitud. Concelleiro non escrito. Sí, demagogia. Vou de acordo con Miguel. Está usted para darnos a nós clases de moral. Oye, usted que se dedica a botar fora do Concello a veciños que veñan a protestar por algo que non lle gusta e os chimpa fora. Usted que se dedica a chamarlle borracho a veciños nas redes sociales no Facebook. Usted que está aquí o alcalde para reconocelo, que me dixo unha vez no Naval, non sei se recorda, o alcalde, cando estaban arreglando o Naval, que unha vez hasta tuvo que salir el do despacho para mediar entre usted e un veciño, porque a cousa estaba se poñendo moi tensas ali no medio, que hasta hubo ofrecimentos de non sei de que. Entonces, usted de verdad se considera que está para dar leccións de moral a alguén? Fala usted de cartos, que en un ano usted costoulle máis de 60.000 euros aos veciños do noso pueblo, como di Miguel, o primeiro que fixo, mira, o primeiro que fixo usted foi chegar a campaña electoral dicindo que se presentaba para gobernar usted solo. Non se presentaba para gobernar con nadie. O primeiro que fixo aquí ao chegar ao pleno de investidura foi renunciar a propoñerse como alcalde. O segundo que fixo foi poñerse un sueldo como o do alcalde. Está usted para falar de cartos a nós? De verdad?
Nós que no que vamos a cobrar en estes 4 anos aquí por dietas, nin nos asomamos, vale? O que cobrou usted no primeiro ano solo. Vale, logo ven e di que renuncia ao seu sueldo por responsabilidade. Pero quen lle quere dar clases usted? Renuncia ao seu sueldo por responsabilidade e vais a do alcalde e sacallo de Rossi. Pero usted de verdad pensa que estamos aquí a chupar o dedo? É usted que moito lle gusta facer de xuiz a usted. Venme dicir a min agora de quen teño que facer de voceiro, se é responsable, se teño... Eu fago o que quero da miña vida. Como foi usted a súa. Fala de que isto é irrelevante, o pleno. Que se nos parece mal que nos chegue unha invitación polo 25N. Non nos parece mal que nos chegue unha invitación. Se esa invitación nos chega firmada polo alcalde, firmada por Rossi, firmada por Poza, firmada incluso por usted, este pleno non se estaría celebrando. A non ser que nos parece mal é que usted colle o ayuntamiento pense que é seu. É que lle diga a calquera, ala, vente, empeza a traballar, toma, fai isto, fai o outro. Porque usted aquí fai o que lle dá a gana. E a culpa non é súa. A culpa é de quen lle deixa, porque aquí hai quen lle deixa. Que ten o turno de palabra e bota 15 minutos para non dicir nada e dicir o que dixo o do bloque. O do bloque foi o que me mandou a min cambiar daquele sitio para aquí e o alcalde baixa a cabeza e obedece. Sí, claro que é verdad. É que é verdad. Aquí o do bloque fai o que lle dá a gana. E sabémolo nós e sábeno ustedes. Sábeno ustedes. Outra cousa é que o reconozcan ou que non lo digan ou que non lo digan, pero sábeno. Entón, non nos molesta a invitación. A nos moléstanos as formas. As formas, vale? Como repito, se a nosa invitación nos chegara firmada por calquera dos concelleiros, este pleno non se estaría celebrando, non habría nada a que darlle voltas, e o que nos parece mal é que se maneje o Concello ao seu antoxo. Nós poderíamos haber convocado en 3 anos polo menos 15 plenos extraordinarios. Polo menos. E convocamos 3. E un non cobramos. E foi nas Navidades, efectivamente. O primeiro que convocamos foi nas Navidades. E non cobramos o aguinaldo, que di usted, nin a pajiña. Renunciamos a ela. De feito, ustedes pajáronnola. Hubo unha confusión e pajáronnos ese pleno. E logo non cobramos o de enero que sí deberíamos cobrar. E sacáronnoslo. Certo ou non é certo? Pagóusenos o extraordinario ao que nos renunciamos e despois non se nos pagou o ordinario. Que eso tampouco é así, porque o ordinario tiñamos lo que cobrar. O sea, entonces, vale, ustedes cometeron un error, pero non renunciamos a ese aguinaldo do que está a falar. E se fora por cobrar, como volvo a decir, poderíamos haber convocado 15 plenos. Parésalle ben a ustedes ou mal. E como decía Miguel, ustedes teñen xuntas de goberno cando lle peta, e usted tamén as cobra. De feito, as últimas son, mira, do 18 de noviembre, que ainda non están as actas colgadas, pero hubo unha xunta de goberno, e hubo outra o 25 de noviembre, xusto unha semana despois. O sea, que non dixo que non haya que facer xuntas de goberno, que as hai que facer, pero cunha semana de separación, non se mete todo en unha logo. Era tan urgente facer 2. Pois, entonces, aquí o Concello que está é para velar e non para vulnerar os dereitos de todos os veciños da Arousa. E iso é o que nos preocupa a nós. Voceiro do BNG. Mire, vostede fala de oídas e non é vou falar de oídas cando un é representante veciñal e membro do pleno municipal. Vostede fala de oídas, home, porque vir aquí con comentarios de acorda hasta aquel día que falamos ali no tombo aquel, en fin, pareceme pouco riguroso. Pareceme tamén unha falta de respeto aos técnicos municipais que traballan neste Concello, que son os encargados de velar pola legalidade e de se cumpla todo, pois parece facer as afirmacións que fai vostede e poñer en tela de xuízo o traballo de xente que cumple con moita responsabilidade, con moito traballo, pois o seu cometido.
Mire, bueno, por outro lado, vexo que non renunciades ao aguinaldo deste ano, verdad? Renunciastedes unha vez, pero xa vos cansastedes. Ben, nós somos moi respetuosos e moi serios cos cartos deste Concello. Efectivamente, aquí tomáronse unhas decisións de aforro, algunhas deles votadas a favor por vostede, Ben aquí que lle saquei eu o salario aquí a algunha xente co seu voto a favor, Ou xa non se acorda deso que votou a favor. Bien, pois, polo tanto, ten a mesma culpa que min en eso. A mirmiña. Se non, non votaran a favor. A respecto do salario que cobrei eu aquí durante 11 meses mentras tiven unha dedicación exclusiva, eu publiquei a miña nómina e estaba ganando menos cartos dos que gano no meu traballo. Con isto só quero decir que o meu afán non é vir aquí a ganar cartos. O mellor o de outros, sí. E, por último, Lidia Barreiro é concelleira electa deste Concello. Falta un trámite trascendental, por suposto, que é a toma de posesión. E non toma posesión, entre outras cousas, porque o equipo de goberno non quere, non sinte necesario ter que gastar 1.500 euros, que é o que lle están provocando vostedes hoxe de gasto este Concello para vir aquí falar dunha niñatada, vale? Lidia Barreiro podería ser hoxe xa perfectamente concelleira de pleno dereito deste Concello. E non o é porque o consideramos innecesario, porque efectivamente hai un pleno ordinario para o mes de xaneiro e ali, pois, se todo marcha segundo o previsto, tomará posesión, non? E sobre outras servas que aquí se falaron, xuntas de goberno e así, pois, en fin. Isto poderíase ter resolto de outra maneira sin necesidade de chegar ao aguinaldo. Grave sería non abrir unha incidencia, como se abreu nestes momentos por esta, bueno, pois, polo que vostedes pois, se sentiron, bueno, pois, vulnerados esos dereitos de privacidade. Eso sería grave. Fíxose, abreuse a incidencia que se tiña que abrir, punto, acabouse, que non hai máis voltas, que non ten, este chicle non dá para máis, Tanto non dá para máis que xa falamos de Pedro Sánchez, pero do conselleiro de Mar, que ora non é conselleiro, porque xa é conselleiro, tampouco non falamos, e non falamos de que gracias aos seus votos este alcalde cobra o que cobra, que a min isto tanto non é unha cousa que me quite o sono, pero sí que me quita que unha compañera ahora mesmo non estea pois liberada. Pero bueno, o que se trata o pleno, porque ao final aquí todo o mundo fala de todo, pero non se fala do que supostamente se ven a este pleno, que supostamente é a privacidade dos datos, que supostamente foron cortados esas libertades, eses dereitos que teñen os concelleiros. Eu recibo WhatsApp todos os días, correos electrónicos, de veciños, de non veciños, de empresas, de 40.000 cousas. Quen lle dou eses correos electrónicos? Quen lle dá o meu teléfono a estas empresas, de empresas, veciños, que, volvo a decir o mismo, que me dá exactamente igual. Eu, ao final, son un servidor público e a min o que calquera veciño, calquera, pois, o filtro fajo eu no meu correo, no meu teléfono. Pero, bueno, seguramente moitos teléfonos, moitas xente sabe o meu teléfono, sabe o meu correo electrónico, porque seguramente algún dos concelleiros hoxe aquí presentes yo dou. Que, volvo a decir o mismo, non me importa que peso estou. Así o digo, para iso estou. Ao final o meu teléfono é do Concello e ao final o correo electrónico, o meu personal, teño recibido cousas do Concello e viceversa. Polo que lle estamos dando voltas a unha cousa que non ten ningún tipo de sentido. Así que eu, pola miña parte, ditaminamos, se queredes dicir algo máis, decimos, pero eu, pola miña parte, o pleno non ten moito máis, este chicle acabou de dar, Eu insisto, se se fora transparente desde o principio, é claro, non chegaríamos hasta aquí, e non se foi. E por eso o chicle chegou hasta aquí. E se ao portavoz do bloque lle parece moi caro que convocaremos un pleno, pode coller e renunciar ao que vai a cobrar hoxe.
Voulle a responder ao portavoz do bloque, que me di que falo de que falín, non, falo do que o alcalde me comentou a min, non falo do que falín cun veciño no tombo do campo, non, que me contou o alcalde a min. E despois o señor alcalde que di que se fala de todo menos do que hai que falar e que o primeiro non falar do tema foi usted. Usted tuvo o turno de palabra aquí, a exposición de Miguel, o primeiro turno de palabra foi falando da privacidade de datos. A miña tamén. Aquí o que se empezou a ir polas ramas e a desviar o tema foi o portavoz do bloque. Pero usted no seu primeiro turno de palabra, cando pudo falar do tema, dixo o que di o portavoz do bloque, nada que decir. Entón, non nos viña a decir a nós ahora aquí que non se fala do que hai que falar, porque o primeiro non falar foi usted. Eu dixi que compartí o que estaba dicindo o voceiro do BNG, pero tamén dixi que parece que son escoitados o que vos dá a gana a vos, que isto, a ver, vos estades lo calificando como unha incidencia grave cando a empresa, e volvo a repetir o mismo, de privacidade de datos e da lei orgánica de protección de datos, os que estamos aquí, dixo eu que non sabemos absolutamente nada, ou pouco, cando a empresa o está calificando como unha incidencia leve. Eso foi o que dixe. Eu xa sei que a vos o que vos interesa outras cousas. Sin máis, Matías, sin máis. Non, é que nos preguntamos si usted sabe quen lle dou nos correos. E preguntámoslle ao do bloque si foi el. Nadie nos responde, nadie de puras responsabilidades. Si, foi el. Non foi el. A ver, o relevante ou irrelevante, a usted chejanlle correos, non lle parece mal? Pois ben, agora, eso é a título personal de cada un, hai a quen pois a privacidade de datos lle importa e a quen non. Hai quen lle dá máis importancia e a quen non. Pois o Concello dou a importancia que tiña que ter, porque abrimos volvo a repetir, o que levamos, o tempo que levamos aquí, volvo a repetir o mismo. A gravedade que tiña calificou na empresa como leve, pero está calificado leve porque a empresa o di, me refiero. Nós aquí, volvo a repetir o mismo, de protección de datos sabemos lo justo e necesario. Pero non dixo eu, eu creo que dos que estamos aquí, de protección de datos non sabemos absolutamente nada, que para eso temos os profesionales na materia. Os profesionales da materia, que son os que saben a lei orgánica, califícano como leve. Vostedes que é grave, pois, bueno, pois pareceralles máis, menos, mellor, peor, recibir ese tipo de comunicacións. Que queren seguir estirando o chicle? Avante. Pola miña parte, acabouse o tema. Vamos a ditaminalo. Partido Popular. Foi leve, pero quen foi? A favor. Bloque Nacionalista Galego. En contra. Concelleiro non escrito. A favor. Partido Socialista en contra. Como hai empate, volvemos a determinar o punto. Ostra, é verdade, sí, perdón. 5-4, é o costume. Vale, pois nada, pois queda determinado o punto. Pois, sin máis puntos da orde do día, aproveitar, felicitarvos as festas, feliz Navidad, feliz ano e feliz patrón, que tamén nos toca pronto. Pois veña, saludo.